que tal, como están? Benvidos, como sempre, como todas as tardes, ao Voltas co Prato, por favor, sí, aí está, aí está. Moi ben, que aplauso, así dá gusto, moi ben. Benvidos, como todas as tardes, ao Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Son as 6:30 da tarde, estamos cociñando, sí, en directo. E se ainda non nos seguides nas redes sociais, @Voltas co Prato. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous artistas con mal xenio. Sí, pero moi artistas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Como corre, a lebre. Como corre. Begoña está a tope. Sí. Begoña estás a tope, A tope, a tope. Estás a tope porque estás moi traballadora últimamente co conto do entreento, estás moita enerxía acumulada. Si, teño unha energía... Uf, Que ó, Buah. sí ou non? máis que a túa, si. Bueno, non é difícil, non é difícil. Tampouco fai falta moito, multiplicada por 10. Xulio, como estás? Ben. Ben? Por A qué? vida ben? Ah, ben, sí. Te pregunto. Sí, pero extrañame que me preguntes a min. Non queres que te pregunte máis? No, sí. Ah, vale, estás ben? Agradezo a pregunta. Moi ben, pois imos cociñar, que é o que quere a xente da casa, a ver que nos trae Marisa de Pedornes en olla. Eu son Marisa, veño de Pedornes, olla, e fago choco con un pouquiño de cebola e un pouquiño de allo, e poño os chocos, e doulle unha voltiña, poñolle un pouquiño de viño blanco, e despois un pelín de agua se o necesita, vais a facendo pouquiño a pouco, e acompañado un pouquiño de arroz blanco. E agora, espero que vos poñades unha recetiña que aprenda algo para facelo diferente. Quiño para todo o Pedornes. A pescar chocos para que fagas empanada. Ahí va yo con la Bueno, Marisa de Pedornes en olla, que nos dicía que quería choco. Temos moitas formas de facer o choco, encántanos o choco. Además, sei que estamos nun moi bo mes para comer choco. Begoña Vázquez, que vas facer? Pois vou facer unha empanada. Oh, Vou facer unha empanada de chocos. Tradición. Creo que é unha das máis ricas que hai, porque a empanada de chocos ou arroz de chocos a mí encántame. Sí. E nada, moi sinxela, moi fácil, e moi resultona sempre. ostras, vas facer ti a masa Non hai e nada todo? mellor con empanada neste mundo. A mí encanta. Non hai nada, non? Non hai nada como unha empanada. Para merendar, para comer, para cando vas de festa, para cenar. Para cando vas de festa. Para cando vas de festa. Moita tradición, moita Galicia dentro da receita claro, de sí. Begoña Vázquez. Imos ver que nos trae Xulio, porque xa me dá a min a idea de que non vai ser tanta tradición. Pois vou facer unha cousa moi rara, cañotas. Sí? Sí. Vou facer un choco nunha olla express low cost. Vamos... Escoita. Vamos a ver. No, antes de... Vou selar unha pota. Vas a dar unha posta. Vamos selar unha pota con fariña e auga. Sí, e fai pi e todo, como a olla express. En serio? Xa verás. Eu nunca o fixen. Sí que é verdad que a principio de ano falamos de que non se podía facer eso, pero eu nunca o fixen. Vimos xogar, Entón, hoxe vimos xogar. É algo que vi en internet e dixen, eso non sei se sale. Moi ben, Xulio Vamos probar. Xulio está sin cumplir a súa promesa de inicio de ano e de dicir, mira, eu vou facer o que hai que Eu facer. débome ao meu público. Vale, moi ben. Pareceme genial. Por don Xulio Mato vai facer unha Ola Express É un arroz en blanco. selada con fariña e auga. Dixecho, fariña e pan, ou como é? Con fariña e auga. Con fariña e auga. Veremos Como que... ves? Mal. Ben, veo ben, veo ben. Mal. Sí. Señoras, señores, veremos que é o que pasa neste Voltas co Prato. Edición Choco, marchamos con... Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. Pois, mira, A ver, isto encántame, Begoña, porque vas facer ti a... vaya masaza xa aí, sí, mira que máis. Ostras. Mira. Oi. Maravillosa. Diana. É que estou contentísima. No, escoita. Estaba Hai ben. que pejar a masa así Cuidado. para que... Non. Non me movas a onde Móvechela traballo. ti. Non, movéchela tú. Que iso? Vamos a distensionar o choco. Moi ben. Ten prisa, Begoña, ten prisa. Claro que teño prisa, home. Teño que facer unha empanada. Tú, a empanada, canto tardarías? 4 días? A empanada, se teño que facer eu... Facer a masa, estirar, cortar, non sei que, non sei cuánto. O cuarto día está todo fastidiado. A ver, eu prefiro pagarche a ti, que me fagas. Moi ben. Moi ben, claro, ela tamén o prefiro. Mira, vamos a limpar un choco. Veña. O choco ten aquí na cabeciña, ten así unha marca, non? Aquí metémoslle un poquinho de dedo, vale? E aquí vamos a cortar nesta punta, vale? Para sacarlle o oso, non? Para sacarlle, exactamente. Vale. Iso é o que lle poso aos canarios. É o que lle poso aos páxaros, sí. Aí vai. Hola. Sacámoslo así, vale? Entonces ahora vamos a romper por esta parte para intentar manchar o menos posible. Moi ben. Nivel de satisfacción co choco, é un choco xeitoso, sí, non? Sí, está bastante ben. Vale. É Digo, bon momento porque para eles. Gustaríame saber a Mira. tua opinión sobre o material que temos no programa. Como Xulio di que non temos cartos para Olas Express. A ver, hai cousas que ven, outras que non. Ah, sí? Claro. Ves? Como por exemplo... Mira, é que é interesante.
A ver se aquí facer as cousas. Xa faz, tío, o traballo dos demais, non? Mira, Venga, arrimádemos aquí, mira. A ver. Isto é moi interesante porque aquí temos as ovas. Ah, E pode ser que as traiga ou que non. Pero é moi guai, porque aquí ves a tinta, onde sale? sí, Tiramos da ova e queda... Isto frito está espectacular. vale. Vale, e agora temos aquí a tinta. Ah, ves? aí está a tinta. Ten ovas e tinta. Se non queres que o choco te manche, tiras da bolsiña así despaciño. Bueno, ti non estás tendo moito tino, eh? Se eres capaz de facelo tú, bueno, douche un premio. No, eu non o dou acá, Sí, por sí. eso te digo. No. Se eu intento darlle mérito ao teu traballo, É normal. porque a mí non me serviría... Mira, é labrioso, pero sacamos a bolsiña inteira. Vale, é unha pregunta. Esa tinta vale para cociñar? Esa tinta vale para cociñar. E aquí están as outras ovas, Vale. que tamén estas enfariñanse e frítense, que é unha maravilla. Ostras. E agora xa está solto. Aí está. Un choco limpo en 30 segundos por Begoña Vázquez. Dámoslle un aplauso que merece. A mellor cociñeira de Galicia va no 2024. A xente da casa, Vai. por favor, que nos chame 664-483-419, é o teléfono da Voltas co Prato. Podedes chamar, podedes comentar o que queirades. Como lle pedides a peixeira ao choco? O que Tamén ledes ao choco? pode volver limpar ela. Claro, tamén. Tamén. Estaba lle preguntando como lle pedían. Para qué? Para que elaboración? Bueno, vos xa sabedes que podedes encargar e chamade a Voltas co Prato porque ademais de todo iso repartimos cartiños. 50 euros dunha vez. E 50 de outra. Na televisión. Dos chocos. Moi ben. Vamos a deixar a Begoña porque xa fixo a parte máis complicada, non? Sí, Entendo, da depois hai que limpeza. sacarllo, nada, sacámoslle xa o ollo, Ajá, e aquí ten unha cartilaxe que tamén lle cortamos e xa está. moi ben. E temos xa listo. o Pois choco. veña, marchamos con Don Xulio Mato que vai facer unha ola. Oh! Bueno, como estamos esas palmas arriba? Venga, venga. Mira, mira. Y subiendo el combo. Bueno, Unha balleta. ¿cómo estamos, chaval? ¿Cómo estamos? Esta canción sí que me gustó, ¿eh? Sí, Moi ben. gustanche todas. No, todas no, as Sí, túas no. As miñas sí. As que che gustan a ti no, O que son de pasa, vello. As miñas nas coñeces, de vello. De vello a tua camisa. Bueno, vamos a ver. Haberá algún Bueno. día que non se meta a camiña roupa. Mira, un poquinho. Aceite de oliva, un par de dentes de allo, vale? Ole. E simplemente nacaramos un poquinho de arroz e ahora xa vamos a botar. Nacarar é torrar un pouquiño, non? No, Bueno, nacarar, que quede como nácar. Ostras. Claro, de aí ven a palabra nacarar. Nunca fiar. Se non sería dourar. Nunca fiar eu iso, eh? Non. Non? O nácar é dourado, é blanco, non? É así como un color Sí, nácar. pero acabasme de un color nácar. Bueno, pues 3 partes de auga por cada unha de arroz. O como sempre, me gusta a min o arroz con lume a tope, vale? Sí. Para que baile na auga. E nada máis. Vale. E agora deixámoslo aí. E vamos Atención, porque inda que Xulio parece que vai innovar moito, en realidade vas con aposta seguro, porque choco con arroz. Sí, pero bueno, non vou innovar, vou arriscar. Porque vamos a facer unha receita que non se pode ver, que non se pode tocar, hasta que remata todo. Hasta que aprobe Eso é. a convidada. Hasta que aproba a convidada, efectivamente. Hai que ter moita fe, cañotas, a que non te estí en min, vale? A ti justeche moito estar no acantilao, eh? Hoxe estou, pero colgando dun pé, Sí. Sí, sí, además de verdad. Vais caer. Mira, vamos a empezar co... Bueno, Vais caer... caer... Xa, eu se caio, levanto-me mañá. Home, se caes dun acantilao... Tamén, deste acantilao. Vale, deste sí, deste Bueno, sí. pues mira, A ver, 3 dentes de allo, vale, xa dourados aí no aceite, e vamos a... Venga. Eu teño choco xa limpo, vale? Porque Sí, non me dá mira. tempo de andar. Entón, troceámoslo en trozos así xeitosos. estás contento tamén co teu tamaño de choco? Sí, porque é o mismo tamaño co de Begoña. Vale. Que se non fora o mesmo, pareceríache mal. No, se fora máis pequeno, diríache, o meu é máis pequeno, se fora máis grande, diríache, o meu é máis grande. Vale. Vale, Ui, ben, é simplemente eso. Vale, mira, como temos eso xa dourado, ahora vamos a ir botando o choco troceado, vale? E coa parte da cabeza sí que vas facer. Bueno, trocear tamén. Tamén, vai todo para Sí, dentro. no, vale, vale. a ver, eu agora que vamos a facer é un guiso. O sea, o teu choco vai todo xa así, pumba, a primeiro... Eso, primeiro a botamos o guisar. choco e vai sempre tamén co fume, o sea, co lume alto, Vale. e vamos a facer, pois como se foramos facer un guiso normal, que non deixa de ser un guiso normal, o que cambia é O tempo de cocción igual. a parafernalia. Claro. En realidad só lo fai polo contra, eh? Porque mañán a xente lle diga, ai, que bonito. Ai, que mal che quedou. No, normalmente é para que lle digan, ai, que bo aspecto tiña o choco que fixeche, Xulio, con Home, esa ola, tal. tiña- Só lo fai por eso, eh? No, fago por Só lo fai eso, e a xente dime, ai, tiña unha pintaza, ganou Begoña, pero tiña unha pintaza. Bueno, mira, entón, ves como xa empeza Ole. a traballar aí o aceite. Vamos a poñer un poquinho de Que ben, sal.
Que ven, a que non lle gusta un choco, eh? Unha pouquiña pimienta. E ahora vai levar unha cebola. Enteira. No, en trozos tamén. Vámonos a trocear, pero en trozos grandes, porque... Pero enteira, a cebola toda, digo. Ah, todas. Home, claro. Sí, unha cebola. Hola. Vai para aí. Vai movendo, sí. Cara, é que isto teño que darlle volta para que non se che pegue, non? No, ainda que se pegue un pouco non importa, porque despois vámonos... Digo que... Espera, que por se me fala a jefa que se me saleu Isto aquí. ten que ir en cachos porque despois vai lo pechar Despois vai se pechar. e ata que abra E ata que abra. o que sexa. Eso é. Vale. Cocción prolongada, Isto é moi arriesgado. Sí, sí. Prolongada ou non, porque vamos lle dar en torno a hora de forno, vale? Vale. Oh, espera. Unha hora, pota ao forno. Unha hora... Sí, a pota vai ao forno, sí. Ah, non a vas facer aquí, a pota A pota vai ao forno, a pota vai ao forno. Home, claro, ese é o que ten de chiste. Ah, vale. Vámola a selar. Ti, ainda nos... Mira, o enemigo público número 1 de De Begoña, aquí ustedes, eh? Está vendo. Bótamo aí. Loureiro, eh? Vamos a botar. Begoña, Non digo vamos ir, nada, non quero ir. vamos ir contra a túa religión. Sí. Está lo vendo, Begoña, mira. Velo. Un poquinho de azafrán. Pues mira, 3, 2, 1, aí vai. Mira, Ai, moi mamara! Botei no fora! aplauso. Un aplauso por inútil. Madre mía, gañotas. Botei no fora. Mira, De verdad. un pimento verde, un pimento italiano, unha cebola e un par de tomates, vale? Colles o verde como Lucía porque che gusta máis o sabor para esta receita ou dache igual A neste caso? mí gusta moito máis o verde que o Sí. rojo. O rojo é moi dulzón para estas cousas, vale? Aí hai un señor que o están chamando, unha señora que están chamando seguido, eh? Sí. Sí. Algo lle pasa aí. É para a declaración. Eu creo que sí, eh? Si é para pajar non lle colla, eh? Si é para pajar, usted non lle colla, non vai a ser. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, recibimos cun fortísimo aplauso a Marisa de Ollo. Un aplauso para ela. Hola, Marisa. Arrímate aquí, por favor. Muchas gracias. Vente conmigo, vamos a ir xunto a Begoña, porque che ten unha idea maravillosa. Brutal. Pasa por aí, anda, fáime caso. Arrímate. Vai ao Begoña. seguro, Begoña vai ao seguro. Benvida. Que tal? Ponte para Gracias. adiante, Marisa, que che conte. Sí. Contalle, A ben. ver, A ti gusta empanada? Moito. Pois xa está. Pois unha parada de choco. Xa está. Pois iso é faciliño, non? Home, Iso isto é unha ten- maravilla. Vale, pues claro que sí. Rico, fácil, Hombre. podemos levar para cualquier E que lado, vas a meterlo nun facer? papel de aluminio, Negra, xa está. negra, vas a facer Vou negra? facer negra, sí. Ah, moi guai, non? Moi ben, eh? O que vou facer é dúas cebolas, vou guisar o choco ben guisadiño, que podenos botar unha hora ou hora algo para que quede ben pochadiño. Claro, porque se non pode quedar duro, non? O choco. Claro, Claro, é senón moi ya importante guisalo ben. Hai que para deixalo meterlo dentro da traballar. empanada. Sí, que se coma ben. Vale. A ti gustache moito, Marisa? Moito. Sí. Home, a lingua eu supoño que teredes... Home, claro. Pescase moito. Eu non sei se pesca, pero nos comemos. Pero a veraime. Vale, eso é importante, a veraime. Moi ben, Sí, moi ben. sí, sí. Vale. E veixo que Begoña vai botar a tinta. Home. Vou botarlle a tinta. Canto máis negriño, creo A mí que me máis encanta, me. A mí Claro. é unha Se non cousa... a tes, neste caso temos aí cunha pouquiña. Mira, Sí. ela ten a tinta do Aí, propio choco, sí. xa lla bota, claro. Xa lle boto, xa lle vou botar un pouquiño de viño que se desfai mellor. Hai a Aí tinta. vai, aí un chisquiño solo, para que vaya collendo color. Vale. Vamos por partes. Se a xente da casa non lle Mira, chega a como tinta ves, xa do choco... soltou, xa soltou. Mira, ves? Sí. Se non che chega a tinta do choco, comprades Podes tinta como mercar Begoña. tinta. E ademais, o truco de hoxe de dicho Begoña non é coña, é que se lle botas tinta, desfaise antes, non? A viño. Se viño, un perdón, pouquiño de viño, desfaise antes. Tens que estar atento, sí. Viño, para desfacer a tinta, sí, home. Crucei palabras, muller. Mi má, aproveita a mínimo para darme, verdad? Ai, de verdad, De verdad. Cuídate cada día, que Por cuidadito, dixo que estaba a alumna para estar enfadados, pero o A luna enfadada está creciente. Entón, que pasa? Está a xente media alboroteada. Dilo por ti. No, por ti. E por Xulio tamén estaba. Ahora xa ben. están máis tranquilos. Ai, bueno, mira. Coñá e un pouquiño de viño para Sí, guisar. sí, sí. Entón voulle botar Eu un fago pouquiño. así máis ou menos Un pouquiño de tamén, pimentón. Sí. Eu pimentón non lle poño, ves? Pois un chisquiño de pimentón aí. Ajá. Hola. Así. Bueno, Xa Zara- boteille pimenta negra. E un pouquiño de sal. A zaragallada de Begoña, Entón, ahora voulle Marisa. botar Ben, coñá. ten boa pinta, Joba. Eu. E despois do coñá, voulle botar un pouquiño de viño. Mais. Coña, viño. O outro foi para o outro botelle unha culler para desfacer un pouquiño a vale. tinta. Vale. Vale, entón mire xa que colorciño nos vai collendo. Me Sí, cago, negriño, vai negriño. estar E que o máis importante é deixalo cociñar, hasta que este blandiño o choco. Pois vamos cho deixar cociñar. Imos ver o que nos trae don Xulio Mato. A ver, Arrímate don aí, por favor, Marisa. A ver, don Xulio. Atención ao Moi que ben, trae Marisa, Xulio. benvida. Dale. Bueno, mira, eu Gracias. vou facer un guiso nesta pota
Pero Sí, vamos- atenta. Pero vamos a selar. Mira, aquí hay, está un choco, 3 dentes de allo, un poquinho de azafrán, Un loureiro. 2 tomates, unha folla de loureiro que está aquí, un pemento verde, 2 tomates, vale? Entón é un unha guisiño pinta máis exquisita, máis tradicional, imposible. Imposible. Este é a guarnición despois, que vai ser un arroz en O blanco, que vamos arrociño movendo, blanco. para que se nos vaya... E aquí teño unha mestura, como ves, de fariña e auga. Vale, que con isto vamos a facer un churro para E poder... dirás ti, Marisa, para que quere iso Xulio Mato? Para fazer un churro, dixo. Claro, vamos a facer un Esa churro. é a idea. Ti podería decir, vai facer un churro con iso. Sería un churro raro, pero Por sería raro, un churro. pero Sí, será vamos a hacer el un churro, canduría sabrás. por algo, ¿no? A ver, un Vamos a ir churro, corregindo. técnicamente vai ser un churro, pero sabes para qué? Esperemos que, pechar a esperemos que a receita non sexa un churro tamén. Para pechar a pota, en Vamos a serio. pechar a pota con este churro que vamos a facer ahora, xa verás. Xa sei un pouco diso, eh? Sí? Sabes máis ou menos a idea? Non deste plato exactamente, pero de outros. Mira, Ai, con sí, isto ahora Eran temos... pechadiños cando se servían. Así, con fariña máis con... Con algo, sí, con masa. Eu non sei como facían, porque eu traballei na hostelería, entonces sei, non? Más ou menos. Mira, aquí por certo, que lle teño que dicir á xente, aquí por certo un día Begoña fixo pechando con barro. Sí, Eso, no, aquilo era Pecha- comestible, facías un brotiño, lo comías e se querías, era como pan, Bueno, este- era masa, era unha masa. Ah, que despois comes. Sí, sí, No, esta non é para comer, eh? Pero non é mala idea facelo así, Xulio, para despois comelo, Sí, pero esta non é para comer, Esta eh? non. Ah, esta non vale Esta para non vale comer. para comer porque esta vai nos quedar moi dura. Ah, Ten que vale. ser como unha Sí, roca. sí, sí, Mira, o que vamos a facer primeiro é botar aquí un poquinho de auga para completar vale. o guiso, vale? Que nos queda así cubertido Vale, de vale. auga. E agora vamos a ver se damos traballado este churrete, vale? Voulle pedir a Marisa que me conte cal das dúas receitas levaría ela pa Olla, onde vive o meu querido amigo Alejandro, exalcalde de Olla. Ah, sí. Arrímate aquí. Sí. Ti levarías algunha destas dúas receitas? Bueno, levarías as dúas, As entendo, dúas. pero As dúas. algunha que che guste máis que a outra? A ver, eu sin probar non te podo decir, Ah, pero a claro. min a empanada encántame. Va, por Dios. A verdad. Eu digo a verdad, tú Empezamos dixéteme que Que dixera. dixéchele a verdade, dixéchele a verdade. Sinto moito, Tens que decir a verdade, pero non non pasa pasa nada, nada. non pasa nada, non pasa nada. A mí non me importa que digas eso sempre que sea para fastidiar a Xulio. No, Hombre. non é iso, no, Eso sí, no, é broma, é broma. Eso Veña, sí, vai no. para a zona de sufridores, despois chamamos, vale? Vale, gracias. Veña, un aplauso para Marisa que está con nós con a volta escoprada da Televisión de Galicia. Señoras, señores, hai menos de 2 semanas capturaron diante do Cabo Udra un choco de máis de 4 kilos. Así de ben se dá en Galicia, eh? É certo que estamos en plena tempada e, aínda que a festa de Redondela non é ata o mes de maio, din os expertos que este é o mellor mes do ano para comer choco, así que, xa sabedes, teñen especial sonos da enseada de San Simón, na Ría de Vigo. O máis habitual é ir por eles ao trasmallo, unha arte de pesca que enreda os chocos cando hai sorte e achega fantásticos exemplares. Pero, ollo, tamén quedan algúns naseiros nas rías que empregan como engado polas de piñeiro. Sí, dentro das nasas colocan polas de piñeiro, non é broma. Neste agocho as femias deixan as ovas e os machos van detrás deles e desta maneira, bueno, pois acaban no cesto dos que andan á súa procura. Animádevos a facer país e probádeos en empanada ou en arroz ou innovade coa proposta de Xulio. Contádenos cal é a vosa receita favorita en A Voltas co Prato. Xa sabedes que nos encanta saber de vos e facer sorteos, así que estad atentos. Xulio Mato vai pechar a Veña, pota. vamos pechar a pota. Vai selar a pota. Vamos a pechar. Primeiro poñemos toda a masa Mira, alrededor. mira isto. Ahora vamos a poñer a tapa. Ten que encaixar ben, non? Ten que encaixar ben e ahora imos cerrando todo. Cerrando todo aquí para que nos faga presión. Entón, con isto Como que se vamos... fixeres unha empanadilla xigante. Claro, con isto que vamos conseguir que isto endurezca no forno e nos garde todo, esperemos, dentro da pota. Entón, como falamos? Non se ve, non se toca, non sei se sale. Atención, Alicia, porque Xulio Mato acaba de pechar unha pota con masa. Claro, e agora isto ten que ir ao forno. E isto ten que ir ao forno. O forno unha hora. sí, o forno témolo entre 180 e 200 graus, dependendo. Non sabemos como vai sair Non isto. sabemos o que vai sair. Vamos alá. Vamos alá. Veña. Imos ao forno. Que non se arrisca. 180, non? Eso, Unha hora. Unha hora. Bueno, Vamos alá. Xulio, isto nunca o fixemos. No. Esta é a primeira vez que o facemos no programa, non sabemos como vai sair. No. Xulio nunca o fixo, así que, por favor, agora No, teñen que non quedar. marche ninguén dai. Claro, é que agora... Chamado aos veciños, porque isto hai que... Chamade os veciños, que no A Voltas co Prato están metendo masa nunha pota para pechala. Va a parecer que estades tolos ou tolas, probablemente. E agora a ver se no que é queda así. de programa dou limpado isto. Porque... Vamos con Begoña, veña, vamos con Begoña. Isto é un show. Este é un show. Levo Mira, traballando a tope, eh? Presidenta da Xunta, aí a tedes. Aí a tedes. Si hai alguén que faja unha empanada
como a Begoña, merece ser presidenta da Xunta. Home, claro. Mira, pai, que Ou da masa, mira que empanada. masa. Presidente da empanada. Mira ou que sei. masa. Mira que Maravilloso. masa. É que, de verdad, é que cun queiro, se veis tú cun queiro... Alucina. Non, home. Escribe 7 libros máis. 7 libros. Só de recetas de Begoña. Solo de empanadas. Pero mira que masa, Mira, Wow. vamos allá. Aquí, mira, se está seguindo guisando, pero aquí xa o teño guisadiño. Vale? Begoña, Que? vou dicir unha cousa. Pois a ver se é boa. Se algún día chego a ser presidente da Xunta, Sí. quero que saibas que a Consellería de Empanadas é túa. Vale? Además, as damas de pan tamén. Además, as todas. Además, as todas. Fixadevos na zaragallada, Fixadevos na zaragallada, fixadevos... Que aspecto Mira o tenéis? que leva zaragallada, non leva nada. Un poquinho de viño, un poquinho de coñá. Como brilla, que sabor... Esto faise. Claro, esa salsa toda vai na chupar. Vai na chupar A esta empanada. Volca todo, me cago. Non volco todo que me cae moito aceite. Hola. É como non trouxen unha espumadeira. Hola. Pero mire, xa está. Ahora vamos a cerrar. Isto é unha maravilla, Isto é unha maravilla. Voulle cortar así. Fuera. Vale. Aí. Que pasada, Bego. Aí vai. Ahora vamos a cerrar como me enseñou miña mai. Como? Pois, como me Marisol enseñou da miña mai. Trepa? Sí. Marisol da Trepa está style. Está na empanada. No, style, no. Está na empanada sempre que fago empanada, ela e o meu jefe do Grovi. Atención, todo o mundo mirando como Begoña pecha unha empanada. Tensión máxima. Estase xogando o posto de ser conselleira de masas no futuro goberno da Xunta de Galicia encabezado por Fran Cañotas. Pan e empanadas. A Consellería de Pan. Aí está. É de flan. É de Fran tamén. Consellería de Pan e Empanadas. Aí está. Bueno, Vamos allá. Estamos apurando moito e non dou feito, Tranquila. Báteme un huevo, Julio. Xulio, bátelle un Mira, ojo. teño aí cun cacharro. Non me pides a mí. Toma, bate un huevo. A ti non che pido. É increíble, non me piden a mí. Sí, hombre, calquera. Home, a ti, calquera Entonces, che como É que non pecha sei, tú a agora nai? pecho así. Vou despaciño, voulle metendo o reborde para dentro. Vale, e vale, na vale. que vou, na que teño, despois desta, ven outra que está cociñada. Esa pon choco. Vale. Queres Que dicir... me costou fodelo, Queres dicir que despois da maxia televisiva Así que o vamos máis. a aplicar... Que vamos a aplicar. Así ou máis? E si, botelle un poquinho de aceite para que brille. Sí, chef. Fixados que parece que está tecendo, Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Mira, fácil, Mira, mira, sinxela. mira. Rapidísimo, Non vai había un aquí, chisme máis pequeno para isto, non? Xa todo é queixas, Sí. Menudo axudante me buscou. Aí tedes, a mellor No, xudante cociñeira de Cañotas. Galicia. A mellor cociñeira de Galicia, do ano Eu viña falar do 2024. Hola, Aí vai, hola. listo, Falando xa do está libro, cerrado. temos concurso. Sí? Temos concurso, Que? Isto Abrimos. vai ir ao forno agora, non? Sí, claro. Mentras pinta a Begoña, recordamos a xente que se vides hoxe, mañá o pasado, pode haber sorteo. Hoxe, mañá o pasado, un libro. Un libro. A sortear, Pero hoxe sabes que temos? Unha pregunta de concurso. Con que pecha Xulio a súa pota? Con masa de fariña e auga. Chispachos aí, un... No, o que pasa é que dixeronme mal por aquí. Ah, vale. Con que pecha Xulio a súa pota? Con masa de fariña e auga. Xa está, con base de fariña e auga, chamade 664-4834-9. Xa debe estar para sonar o meu. 50 euriños en xogo, Vamos ao forno con Begoña. Mira, que isto sai todo fiado, Begoña, todo fiado. 180, máis ou menos, 35-40 minutiños, vale? Que non temos, que non Tocha de temos. fariña. No, sí, Non sí. temos 35 minutos, pero vai sair unha empanada aí que poña choco. Sí, choco. E 3 bolas de pan, 2 e Imos, media. imos falar coa xente de olla, imos co público da Voltas co Prato. Veña, vamos para lá. Como está a empanada, Ai, Que María. pinta, verdad? Ai, Menuda pinta ten. timos facer. Comela. Que te parece? A mí pareceme perfecto, que creo que é o mellor que se pode facer. Home, non. Unha empanada ou Ou unha olla destas como a de claro, Xulio. sí. Que vamos a facer outra cousa. A ver. É o que hai. Bueno, contame, porque antes de sentarte dixeches... Bueno, igual a empanada, porque me gusta moito. Pois que a empanada encántame, claro que sí. Eu debo a verdade sen traicionar, No, claro, é que está dicindo a veciña, vai-te traicionar. Veremos que é o que pasa. Veremos. Queres te levantar, ver como lle vai a Xulio? Sí. Veña, pois vamos dar un aplauso a Marisa de Bebe, que está connosco na Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Vamos con Xulio. Artista. Ábrelle o forno do outro lado, vente por aquí. A ver o que sale. Ábrelle por aquí o forno, Marisa. Ábreme por aquel lado, por aquel lado. Aí. Bueno, vamos a ver o que sale de aquí. Está quente, Ostras, está aquí. A ver, Aí está. vente, Marisa. A ver, fixademos como está esa pota.
Fixádevos como a pota está feita un asco. Varlle E ahora, zascar. mira, está. Vale, zascar. Sí, porque hai que darlle. Cuidado, Marisa. Cuidado, Marisa, cuidado. Ahí está. Aí vai. Pues ainda non está. Que estivo no forno hora e media. Igual nada damos aberto, Lástima pola xente. Esto Cociña que en tengo directo. cociña en directo, sí, sí. A ver. Espera. No se da aberto, espera. É que- Ahí está. Ahora va. Ahí vai. A ver Espera, o que espera. temos aí. ¡Ole! ¡Ole! Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, por favor. Que? Que chambonada acabo de facer aquí, Ostras. Ti tes un plato, Bego. Eso botou que hora aquí. Hora aquí, Xulio. Isto unha hora no forno. E Unha vamos hora a no ver- forno. E vamos a ver... E vamos a ver como se ellos. Mira, por lo menos está todo cociñadiño, ves? Temos un guisiño. Moi bo, sí, ten E boa ahora temos pinta. aí. Eule moi ben. Bueno, Temos aquí... espectacular. o Quero que arroz saibades... tapei para que non se manchara de... Quero que saibades que isto que sai de aí, a primeira persoa do mundo mundial en probalo vai ser Marisa, Non sabemos como Vamos, está. cañotas, que se me queima empanada. Voy contigo, vamos a abrir empanada, veña, vamos a abrir empanada, ábrele aí empanada, de este lado de aquí, Marisa. Está o Ahí forno ardendo, cuidado. Píntate. Pero eso son muy rápidos aquí. ¡Pon choco! Vamos a Vente la. aquí. ¡Pon choco! Con choco, mira. Choco. ¡Choco, ahí lo tienes! Vamos allá. ¡Pon choco! Sí, sí. ¡Ay, Ahí me va. cago! Qué pinta ten. Bueno, Vamos a cortar. de verdade, sei que nos come o tempo, pero estes cociñeiros merecen un aplauso porque é que Claro son, que sí. son os cracks, son os cracks. Un aplauso para Begoña Vázquez, para Xulio Mato. Mira como un cachino pequeño, ¿eh? Así. Sí, pequeñinho, pequeñinho. ¿Qué te gusta? ¿Borrusco a...? Dame igual, pero pequeñinho. ¡Qué boa pinta! Pinta. Ahí va. A ver si te toca. Oh, espero que me toque, Mira que pan fixo. Mira que pan fixo tamén. Madre mía. Ostras. Begoña está lanzadísima, É que trouxe máis masa. Xulio Mato, Sí. tens que vir pa aquí, Espera, déxeme quitar aquí o... Non pasa nada, deixe eso A que hai que viruta. rematar o programa. Despois eso xa irá. Xa irá, veña. Vámonos, Vente venga. pa aquí. Marisa, venga, vamos, que hai que probar. Ai, Como se unha primeira non morrerei, non? como está isto? Non debías, Non debías. Si te fías deles, non debías. Eu fíome deles. Bueno, a ver se che gusta. Mira que eu- que aspecto tan maravilloso, por favor, Marisa, cando queiras Bueno, podes Esto xa se ve que vai a estar buenísimo. Sí. O que? Esto. Eso xa se ve que ten Sí. unha pintaza. Bueno, Vai empezar polo de Xulio. A ver se cociñou. Vai empezar polo de Xulio, por si acaso. Por si acaso. Brandiño está, ¿eh? Sí, Moi bueno. cociñado, moi Bueno, moi cociñado. Imos repartir cartiños, imos a Pontevedra. Marina, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, pedazos receitas hoxe, Sí, sí. A verdade é que moi ben. Veña, por 50 euriños, contame con que pecha Xulio, con que pechou Xulio a pota. Con masa de fariña e auga. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Pontevedra, para Marina. Marina, Gracias. un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Gracias, Hasta loguiño. gracias a vos. Chao, hasta loguiño, chao. Bueno, pues chegou un momento de verdade, Marisa, xa probache as dúas, non? As dúas. Ai, Dios mío, que nervios, que tensión. Vamos alá. As dúas receitas maravillosas, espectaculares. Maravillosas, de verdad que sí. Pero- Pero empanada para mí especial. Pero Begoña Vázquez, ahí está. Begoña Vázquez, la gañadora de hoxe. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Tomaste un cuaidé. Porque el doctor también se muere. Con razón hay tan poquitos. Yo